Ola, eu son Paula e isto é As cousas de Pau. Pero non é un vídeo podcast de tecidos, senón que vou vos contar como fago a miña manta de restos. Sabedes que estou seguindo este padrón, que é o Stained Glass Scrap Blanket, creo que era así o nome, pero cunhas pequenas modificacións. Fago menos puntos, estou facendo con a agulla máis pequena, a verdade é que está sendo a morte a pellizcos. Hoxe é luns, e cada semana intento facer 4 cadradiños. Vou un pouquiño máis adiantada do que debería ir respecto ao meu plan anual de 2025. Teño aquí a miña libreta e teño polo outro lado, que uso os dous sentidos. Aquí está o calendario anual, non sei se vedes, e aquí o meu esquemiña da libreta, da manta. Imos empezar a semana 14, hoxe é 31 de marzo, imos empezar a semana 14, na semana 14 tiña que estar aquí, pero xa teño feito na semana 13 ou na semana 14, entón todo o que faga a partir de agora é ir adiantando po verán, porque seguramente no verán non me apeteza facela. Entón, estamos na semana 14, pero eu xa estou facendo os cadradiños correspondentes á semana 15. Primeiro de todo, é decidir os colores. Teño aquí os meus restos. Son todo las de calcetins, pero vou incorporar tonos sólidos ou semisólidos esta que é Bambini, que é acrílico Ela, que non é de calcetins, máis ben é unha vendeno como la de bebé, pero é que non o estou usando, está aí acumulado no meu armario de lanas e non o uso, entón pois para a manta de restos todo o que non me sobra, pero todo o que considero que pode valer para a manta de restos, que poida ir á lavadora sen problema e que sexa fingering, pois estou non metendo. E esta semana vou incorporar esta Katia Lanas Stock Bambini. Vale, vou vos ensinar o que vou facer. Vou coller a manta, vou estirar aquí diante miña e vou decidir en que orde vou facer as cores. Eso é o que vou facer hoxe, e mañán pois xa me pondrei a montar o primeiro dos cadrados. E así vos. Aquí teño restos. Estas boliñas que teño aquí pesan máis de 2,7 gramos. Por que? Porque é o que teño calculado que me consume cada cadradiño. Pois sobre 2,5 gramos, entón para estar seguros uso 2,7 por cuestións de non quedarme sen el. Nos sólidos sí que necesito que pesen eso para que sexa o cadrado todo enteiro. Explico-vos como estou facendo as secuencias de cores. Como vedes, teño unha liña de cores sólidos ou semisólidos e despois unha liña de cores rayados, por dicirlo con variación. Son todos restos de calcetins ou de lana fingering superwash, que non ten por que ter nylon. Que máis? Outra cousa que fago, vou vos ensinar agora. Por exemplo, teño esta boliña de semisólido, non sei se a podedes apreciar, que teño aquí useina. Entón, non a vou usar directamente en riba seguindo unha liña recta, senón que vou contar 3. Ten que haber 3 cadradiños de separación. Entón, podería 1, 2, 3. Aquí podería ir, pero non porque está aquí usado. Entón non hai eses 3, pois entón aquí xa nada. Vou tomar de referencia na última liña. Contar 1, 2, 3, podería ir neste de arriba, neste trianguliño pequeno. Non sei como se verá isto en YouTube, pero porque aquí abaixo é onde están os mandos todos, pero espero que se vexa ben. Ou podería facer, tamén non teño aquí usado, 1, 2, 3, xa dixamos que aquí non. Entón, pois, case que 1, 2, 3, podería usalo en ambas esquinas. En ambas esquinas podería usar esta cor. Vou colocar momentáneamente aí, por se acaso. Vale, ahora teño este vermello. Que este vermello non é este, pero é moi similar. Entón, pois, dá igual, vou non tomar como se fora o mesmo. E vou facer o mesmo, vou contar 1, 2, 3, aquí.
está suficientemente separado deste. Vamos, sería 1, 2, 3, 1, 2, 3, non me convence. Vamos ir mellor cara ao outro lado. 1, 2, 3, está moi cerca deste. 1, 2, 3, pero aquí pode ir ben porque non hai ningún vermello por aquí. Pois este de momento vai quedar aí. Teño este azul que é unha Malabrigo Sock e o mesmo, usei no aquí nesta volta, entón vou facer 1, 2, 3 e non teño ningún parecido. E así fago con todo. Vou poñer isto en cámara rápida porque senón vamos estar aquí un anacazo. Bueno, como a veces non teño suficientes restos, teño estas dúas cores para engadir. Vale, así estou contenta. Pois nada, agora xa teño decidida a secuencia de cores que vou seguir. Saqueille a foto para poder seguila, porque ao longo da semana non me vai acordar e algúns dos cadrados van ser da semana que ven ou incluso da seguinte. Entón, pois, de memoria non me vai acordar. Mañán seguimos. Martes 1 de abril, os burros van onde non deben ir. Vale, continuemos ca manta de restos. Onte decidín a colocación das cores que teño e o que fixen, que non vos ensinei, foi colocalas aquí neste fío. Entón, este é a primeira cor que vou empregar, que é no trianguliño pequeno, e esta a segunda. Vou vos ensinar, en vez de empezar pola primeira, que é un cadrado, que non é un cadrado, un triángulo especial, vou empezar pola segunda e ensino vos como fago. Aquí teño a manta, teño a cor que vou empregar po cadrado e teño a cor de base. Veis, as miñas agulliñas pequenas de 2,25 que están, miñas pobres, completamente dobladas por todos lados. Aquí, isto que é? Que? Vale. O patrón que indica é, nos cadrados, o último punto pasalo sen tecer, o sea, deslizar ca hebra por diante, creo recordar. Así o que se forma é unha cadeneta todo ao longo do lados do cadrado, que resulta máis fácil para recoller no seguinte. Eu non fago iso, porque non me gusta que polo lado ao revés despois se vexa esa cadeneta. Eu tezo do dereito todo hasta o final, e así vou vos ensinar como queda polo revés. Este é o dereito da manta, este é o revés con todas as maravillosas hebras que teño que rematar despois. Pero se vos fixades, queda como moi planiño esa recollida. O truco está en recoller, a ver se son capaz, porque está a imaxe un pouco queimada. Ahora notades un cambio na luz, pero porque tuve que ir pechar un pouco a persiana, porque con tanta luz non se iba a ver absolutamente nada. Que estaba dicindo que eu tezo do dereito hasta o final, para que ao recoller a parte de atrás non se note esa cadeneta que sí que se notaría no patrón tal como manda.
E o que fago é recoller os bultiños de cada volta de punto bobo. Vedes a voltiña de punto bobo é así, entón eu o que recollo son estes últimos bultiños do final. Recollo as que van como paraugas do final. Vou recollendo de todas as voltas os parauguiñas do último. Isto podería facelo directamente ca cor do borde, pero gústame recollelos antes porque así xa teño na agulla os puntos. Se me equivoquei en recoller, podo volver atrás sin problema, ou recollelo no momento que paso a volta co fío. Ahora, aquí, ata a cor do borde, debería ter 21. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. O punto central sería recollelo na diagonal que ven do cadro inferior, e agora do outro teño que recoller tamén 21 puntos. O primeiro é o do borde e despois os bultiños. Do punto bobo. E así na agulla teño os 21 dun lado, os 21 do outro, e faltame o central, que eu vou recoller cando recolla agora co fío. Así que collemos a outra agulla, a cor do bordo, e empezamos. Vou rematando a hebra a medida que o fago, e a forma na que o estou facendo é simplemente cacetar cas dúas hebras ao mesmo tempo, porque así teño menos hebras que rematar. A hebra que deixo, máis ou menos, dame para chegar a uns 10 puntos. 3, 6, 9, máis ou menos. Ahora cheguei ao punto central e eu teño recollido cun pequeno marcador para non perderme. O que fago aquí é, se vedes, do cadro inferior teño a hebra aquí solta de finalizar ca cor de bordo. E o que fago é, pois, collo as dúas hebras e vou a rematar agora. Agora teño que recoller este punto central e conseguir as dúas hebras. Moitas veces axúdome dun gancho, porque cóstame facelo. Como as dúas hebras van en diferentes direccións, cóstame facelo a man. Entón simplemente collo o gancho. Ui, creo que collín un grande. Bueno, se son capaces, se non vou ter que levantar outra vez. Vou meter que levantar porque me equivoquei de ganchillo. Xa conseguín o gancho. Isto ten máis anos que a min, era de miña nai. E o que fago é pasalo polo punto e levo as dúas hebras. A que de cor de borde, a que estou incorporando agora e a que quedou solta do anterior. Moi ben. E agora, a hebriña que teño deixada de abaixo debería dar o mesmo para unhas 10 puntadas, 10 puntos con dúas hebras. Imos pola volta do revés, que isto é un punto bobo, así que pois, é todo dereito, excepto no punto central, que imos facer un revés para que quede unha cadeneta na diagonal. E tal como fixen, o último punto con dúas hebras é o que teño que facer do revés, porque é o que collín no centro. E continuo dereito hasta o final. Todas as voltas do revés son iguales. Todo dereito hasta o punto central do revés, e todo dereito hasta o final.
aquí fago hasta o final. E corto. E agora é cando empezamos ca cor do cadro propiamente dito. Xa está feito o borde e imos co cadro. Vale. E agora todas as voltas do dereito desde este momento van ser iguais, van ser todas do dereito, excepto os puntos centrais. De novo, estou traballando cas dúas hebras para ir rematando ao mesmo tempo que a traballo. Todo sexa quitarnos tempo de rematar despois. Entón, todo dereito hasta un punto antes do central. E isto ten unha doble diminución centrada. É dicir, facemos, deslizamos dous puntos como se fóramos tecer xuntos, tecemos o terceiro e pasamos eses dous por enriba. Os meus cadros son pequeniños, son de 21 puntos, pero o bo deste patrón é que se pode adaptar a calquer número de puntos, que está moi chulo. E incluso poderíase, que é unha idea que se me ocorreu, pero bueno, xa estou non facendo todo igual, facer cadrados máis grandes. En vez de recoller puntos de dous lados, continuar hasta que se forme un oco de 4 cadros e facer algún cadro doble. Agora xa estou polo revés, entón este que é o punto central teño que facelo ao revés, que tamén é unha idea, xa, intercalar cadros máis pequenos con cadros máis grandes. A lógica sempre é a mesma, os mesmos puntos a cada lado, un punto central, e ir diminuindo nas voltas do dereito con a doble diminución centrada. E nada, así, hasta o final. Agora vou no poñer en silencio porque vou poñer un vídeo en YouTube mentras fago, pero vou seguir grabando para que vexades.
acabei o primeiro cadro. Pues non me levou tanto, tendo en conta todas as interrupcións que tuve por culpa de non prepararme. Así que vou aproveitar que ainda me quedan uns 15 minutiños máis que podo dedicar a isto e vou facer o trianguliño do principio. E así xa remato coas dúas primeiras cores. Acabei o trianguliño máis o cadrado. E isto por hoxe, porque xa son as 11:30 e hai unha hora que empecé a gravar. Así que deume tempo a ensinarvos a facer un cadro e a facer o trianguliño da esquina. Así que nin tan mal. Mañán seguimos. Vamos a mércores e vamos a empezar co seguinte cadrado. Xa teño aquí todo, a cor do borde, a cor que lle toca a este cadrado, que é esta que vou incorporar nova esta semana, as miñas agullas e o ganchillo para axudarme co punto central e para cortar, que onte non acordei de coller para cortar. Vale. De toca é agora aquí, este foi o que fixamos onte e agora toca este. Podería recoller os puntos directamente co fío do borde. Eso é máis fácil cando é o borde que pide o patrón, pero como eu estou facendo un borde diferente, resulta máis sinxelo recoller os puntos e se vedes, se isto vai enfocar aí, estou facendo é recoller aí eses bultiños das voltas. E así o revés queda moi similar. Non se ve esa cadeneta que é o que pido o patrón. Collo as dúas hebras, a que ven do borde do cadrado inferior e a que estou usando agora e paso o gancho polo punto central. Puxen unha agulla que non era, pero pasa nada, pasamos agora. Aí está.
uns cantos puntos máis con 2 hebras. Parei o meu podcast para ensinarvos como se fai a doble diminución centrada. Estou aquí nestes 3 puntiños. A ver, non sei se vai enfocar agora ou non. O segundo punto é o central, entón é un punto antes e un punto despois. Pasamos a agulla por os 2 puntos como se fóramos a terceiro do dereito, deslizo, tezo do dereito o terceiro e os 2 que acabo de pasar pasos por enriba dese que acabo de facer. E así queda a doble diminución centrada, que é o que forma a espiña do centro. Bueno, continuamos. Ahora quedan os últimos 3 puntos e facemos a última diminución doble centrada. E xa está, xa non fago volta ao revés. Poñer un marcadorcito para que me facilite cando volva. E aí está. Media horiña me levou facelo. Xoves 3 de abril e hoxe a miña intención é facer 2 cadrados. Teño aquí as 2 cores. Por que 2 cadrados? Porque así mañá na quedada virtual de tezoras galegas que temos nos venres pola mañá podo dedicarme ou a rematar hebricas, que estou empezando a rematar hebras, ou ben facer calquera outra cousa, pero seguramente aproveite para rematar unhas cantas hebras. Isto vai ir en cámara rápida porque é o mesmo de todos os días. Vou poñer unha serie, isto vai ir en silencio e en cámara rápida.
acabome de dar conta que non pesei as boliñas antes de iniciar e algunhas teñen menos dos 2,7 gramos, que considero o límite para estar en sólidos. Así que non me vale nada o deseño, a decisión que fixen de cores. Non me vale de nada. E outra, que a cor que tiña pensada para este segundo cadro de hoxe está moi cerca de outro. O sea, tiña pensado o laranxa, que pesa 2 gramos, entón non me vale. E hai un laranxa moi cerca. Así que eu de pensar, dos que teño máis de 2 gramos, que acabo de pesarlos, porque non os pesei antes, cal me coincide. Este non. Este está moi cerca. Este está moi cerca. Este vai ter que ser este. Pois este. O sea, a decisión de cores que fixen, moi bonito, pero non me serviu de nada porque non pesei antes. Ai, nada. Pois, unha cor. Vamos seguir. Hoxe venres, quedamos ás 10 no Discord das tecedoras galegas para calcetar en compañía. Teño aquí o meu café, un sobao gigante e a manta de restos, que como xa vos dixen onte, voume dedicar a rematar unhas cantas hebras. Por se me aburro, pois tamén teño outras couseñas.